Bo día, novo vídeo de electrónica analóxica e hoxe van ser os transistores. Os transistores hai que tratalos con moito respetiño porque son o componente básico de todo o electrónico, de todo o digital que está ao noso redor, dos nosos ordenadores, móviles, de internet, de routers, de todo aquelo que utilizades continuamente, que estades a utilizar ahora mismo para ver este vídeo. O elemento fundamental, sino que non sería posible ter chegado onde estamos ahora mismo, son os transistores. Ben, entón, na ficha, ahora que sabemos que os temos que respetar, simplemente o que imos facer é buscar os terminais do transistor no símbolo, utilizamos solamente o transistor NPN e tamén colocalos eses terminais no noso transistor 2N3904. Vale, iso sería máis ou menos isto, o 2N3904, pois o emisor que é o da flecha sería 1, a base o que chega a línea esta de base recta e o colector é esta outra que temos aquí. Entonces, nun 2N3904, a base, que é o 2, sería o do medio, o emisor, que é o 1, sería o da esquerda, se estamos mirando pola cara plana, vale? E o 3, colector, sería o da dereita. É importante ver que na montaxe que imos facer en Tinkercad, no transistor que hai en Tinkercad, colector e emisor están intercambiados, así que tedeo moi presente que cando eu enchufo na patilla esquerda, na realidade ides ter que enchufar vos na patilla dereita e cando na dereita, na esquerda, e o do medio queda igual, de acordo? Ben, entón, na ficha, o primeiro que vos pide facer é este pequeno circuitiño de demostración donde o que vou facer é tocar con un dedo dous cables que están pelados. No Tinkercad non temos o componente dedo para tocar, creo que intentar facer un sustituto me parece que queda un pouco lioso, así que este montaré delo na parte física, pero vamos ver un pouquiño como sería, vale? Entón, no Tinkercad o que teríades que facer sería poñer o transistor, vale, lembrade, as patillas sempre cada unha nunha columna, nunca metemos as tres patillas dun componente na mesma columna, nin dúas, e de aquí miramos e decimos, a ver, o emisor vai a 0 voltios. Ben, pois emisor, neste caso era da dereita, a negativo a 0 voltios. Ahora, ao colector chega un LED que ven dunha resistencia que vai a positivo, a 6 voltios. Pois, vamos a ver, unha resistencia, un LED, e o LED vai ao colector, vale? Esta montaxe que facemos así con cables doblados, na realidade non a faríamos, teríamos outra disposición mellor para a breadboard, pero neste caso, para que se vexa ben, facemos así. Por último, a resistencia a positivo, vale? E agora, o que deixaríamos sería un cable, que aquí nin sequera podo deixar solto, e outro cable que ven desde positivo, aí non, e outro cable que ven desde positivo, vale? Entonces, que é o que faríamos na realidade? Pois deixaríamos pelado este extremo de cable que estou sinalando aquí, deixaríamolo no aire, este outro extremo de cable que temos aquí tamén o deixaríamos pelado para que faga contacto con dedo e logo co dedo collemos estes dous cables e vemos o que pasa. Que vai pasar? Que se vai a acender o LED. Porque pasa moita corriente po noso dedo e esa corriente chega ao LED? Non, porque o noso dedo, que ten unha resistencia moi grande, deixa pasar unha corriente moi pequeniña, pero que é suficiente para chegar ao transistor e que o transistor se active e deixe que a corriente pase entre o seu colector, vale, por donde camino que sinalei, e o seu emisor hacia negativo, vale? Non será a corriente que pasa polo noso dedo a que acende o LED, senón que esa será a que activa o transistor para que a corriente que pasa por aquí acenda o LED. Ben, pequena explicación, o facelo ou na realidade o veredes mellor. E o que sí que imos montar aquí é esta outra parte de abaixo, vale? Entón, este outro circuito vedes que comparte co anterior a este ramal de aquí e o que temos que facer é poñer do outro lado, pois, desde positivo unha resistencia de 10K que vai a un LDR que vai a negativo, vale? Pois alá imos. Vamos a coller unha resistencia de 10K,
non de 6 e non de 10, que vai a positivo. Vamos a eliminar este cable y ahora una LDR que se conecta con esta resistencia y va a negativo. Vale. Y ahora vemos que temos esto de aquí, positivo, resistencia, LDR, negativo, e de onde se xuntan as dúas, que é o punto A, vai un cable que chega á base do transistor. Ben, pois desde onde se xuntan as dúas, que é aquí, vai ao punto A un cable. Vale, vámonos a cambiar de color naranja. Ben, pois agora o que queda é ver como funciona isto. Iniciamos a simulación e vemos que de principio o LED acende. Vale. Ben, si collo a LDR e altero a luminosidade que lle chega, vedes como o LED vai esvaecendo hasta apagarse por completo. Vale, que temos aquí? Pois que esta LDR que ten unha resistencia variable respecto a esta resistencia que é fixa, dependendo de se o ambiente está oscuro ou está iluminado, esta LDR vai valer tamén maior resistencia ou menor resistencia. Si ten máis resistencia destes 6 voltios que temos aquí entre positivo e negativo, si ten máis resistencia, asumirá máis voltios, co cal neste punto A de aquí hai máis voltaxe e iso fai que o transistor, porque estamos aquí chegando a base, se sitúe en activa ou en saturación. Cando hai luminosidade, esta resistencia vale moito menos, entón respecto a esta o seu valor é menor, asume menos voltios que esta, e aquí no punto A teremos moita menos voltaxe, e ao ter moita menos voltaxe, pois non chegará para situar este transistor nin en activa nin en corte, nin en activa nin en saturación, estará en corte, co cal non deixará pasar a corriente polo LED que quería pasar polo seu colector e emisor. Vale. Vos di que cambiedes os valores desta resistencia, vale, comprobado, vamos a ver, aquí vedes que, por exemplo, se teño unha resistencia de 10K, neste nivel o LED está máis ou menos acceso, vamos a probar a poñerlle un de 20K e vemos que se puxéramos resistencia de 20K, a este nivel o LED xa estaría apagado, vale, con este nivel de luz. E, sin embargo, se poñemos unha resistencia máis pequena, como de 6K, vemos que con este nivel de luz aínda estaría acceso e necesitaríamos aínda chegar case ao nivel máximo de luz para conseguir apagalo casi de todo, vale? Unha cousa que tamén que podemos ver aquí importante é que as distintas zonas do transistor serían corte cando a luminosidade que produce unha voltaxe aquí non chega para situar o transistor para que deixe circular algo de corriente e entonces o LED se acenda. Activa é esta parte na que eu sí que podo regular un pouco a intensidade coa que o LED vai funcionar, vale, que me estou movendo aquí dereita a esquerda e iso repercute en como o LED alumea máis ou menos, e saturación é esta parte onde xa está ao máximo e aínda que eu dé a máis oscuridade que implica maior voltaxe no transistor, nesta zona eso non acontece, non alumea máis porque a intensidade xa é máxima, xa é todo o que pode dar e entón, aínda que aumente a voltaxe, pois non aumenta esa intensidade entre colector e emisor. Vale? Bueno, nada máis, é que os transistores son un pouco liosos, tedes que ter moi claros os conceptos de colector e emisor, o funcionamento do transistor, cando chega corriente á base, deixa pasar corriente entre colector e emisor, e nada máis, espero que vos sirva, e nada, un saudiño para alumnos e alumnas de Boiro, que nada, enviaronme un vídeo moi emocionante, nada, que me alegro que vos sirvan os vídeos a vos tamén. Ala, nada, chao, que se me dan mal estas cousas.